Ola a todos. No ambiente das festas populares naceron e conserváronse boa parte das nosas tradicións. Eso sí, dependendo a quen estivera dedicada a festa, cal era o santo, cando se celebraba, pois, efectivamente, esas tradicións podían ir variando. Aquí na zona de Ordes, que é onde estamos hoxe, na comarca que cubre entre Santiago e a Coruña, o símbolo das festas patronais é este: o ramo. O ramo que se porta desde a casa do funcionista ata a igrexa, facendo unha procesión ca familia, cos amigos, a muller que leva o ramo e, por suposto, os gaiteiros. E aí é onde entramos os de Lalá, porque queremos revisar cal é o papel dos gaiteiros nas festas populares. E para iso imos acompañar os Viqueira. Imos ir de procesión con eles e imos descubrir un pouco máis a fondo como é esta tradición do ramo, das ofrezas, das funcións, en fin, que vos poñades guapos, que imos de festa. A do ramo é unha tradición que vén de moi antigo, pero non en todas partes de Galicia a coñecen. Nela mesturas a devoción relixiosa ca alegría da festa e da música. E os da Lalá queríamos vivila de cerca, seguir unha función do ramo de principio a fin. O día que saímos chovía un pouquiño, pero non importa. Acompañamos a familia funcionista, que neste caso estaba ofrecida a Virxe do Carme, e iremos vendo como celebraron cos veciños este día tan importante, o Día do Ramo. Seguiremos o son da gaita que o acompañará de maneira inseparable en todas as súas fases, desde pola mañá que sae da casa entre o fume dos foguetes ata que chega con todos os invitados da familia á igrexa. Ali celebrarás a misa e a subasta para ver quen colle o ramo pro ano seguinte. E non é unha broma, porque o que colle o ramo paga a pólvora, a misa, os músicos, a comida, como un xeito de agradecer o favor que lle pide a Virxe. Unha tradición que, sendo crentes ou non, leva aparellada moita festa e moita música. Cando o señor sale para fora, que sale todo guapo, pon a corbata, e vai ali ca súa familia arredor e tal, e despois cando ves de volta, que hai que tomar a empanadiña, que hai que tomar o viñiño e tal. Non hai comida e geiteiros, daquela non é festa, porque hai que bailar e hai que sacudir para despois volver a cenar outra vez, desde que se veña do baile, que para a orquesta e máis isso, ainda se ven para a casa e volves a cenar outra vez e ainda os geiteiros están ali tocando. A primeira hora da mañá presentámonos xa na casa da familia Raña que ten este ano o ramo. Os gaiteiros, con Manuel Viqueira á cabeza, foron dos primeiros en chegar. Ainda é algo pronto, pero os invitados máis madrugadores xa van chegando. No patio da casa é onde despois da misa se organizará a comida e a festa que se vai montar, pero de momento quedámonos con este ambiente previo. É momento de botar os foguetes, de anunciar que hai festa por todo alto. Os fogueteiros tamén os contratan os da casa, que, por certo, a estas horas deben estar un chisco nerviosos. Todo ten que sair perfecto porque todo o mundo estará pendente deles. Aquí é onde comeza a mesturarse a devoción co orgullo de ser funcionista. Está chegando a xente ao ramo, vai haber uns pinchos, e ás 11:15, 11:20 temos que iniciar a salida para a iglesia, caminando, co ramo, hasta a iglesia. Dice que co ramo vai a devoción relixiosa, pero tamén vai ese punto de orgullo. Claro, non, sí, de potencia, aí é onde se demostraba. É verdade, meu pai xa me ten contado moitas veces, dixe, mira, vamos tocar a tal ramo, que é un ramo, é unha casa moi fuerte. Ele, en vez de dicir que era unha casa rica, ele dicía que era unha casa fuerte, non? De feito, aquí, cando se empezaron a disparar un pouquiño as festas, foi cando había xente que viña de fora, o emigrante. Entón, o emigrante, cando viña de fora, eran as festas de ramo, eran de 7 estalos todas. Meu pai dicía que, dice ainda, dice que cando o mellor estaba un día de sol, como temos hoxe, e que de repente que se nublaba todo, e que eran da cantidad de bombas que botaban, que quedaba todo oscuro. Miña nai. Sí, pero aí, entre os festeiros que viñan, que tamén traían as súas bombas, e el que tamén non quería quedar por abaixo, eso era todo unha traca. Claro, que agora cambiou, porque moitas das bombas botan xa as comisións de festas. Sí. Xa non se fai isto de que os invitados leven as bombas, aquí sí, aínda se fai. Sí, porque a veces ao mellor faise solamente a festa de ramo e non hai festa da comisión, porque as comisións tamén
querenlle cargar, en algunhas, por exemplo, carganlle dice, fala, tes ti o ramo? Bueno, pois tes que facerte cargo da orquesta a noite. Entón, é unha carga moi grande, que eso debe ser cousa da parroquia, non dun paisano, que lle tocou ben porque o tío ofreceuse por devoción, polo que fora, por unha promesa que fixo, ou por simplemente queren fazer unha festa para a familia, a que lle metan todo o demais, pois eu penso que non son de recibo, non? Unha cousa é devoción e outra penitencia. Aquí collemos unha función por un tema dun neno. A promesa fixena eu hace 3 anos, entonces polo tema de ter un crío, non tiñamos familia, entonces fixen esa promesa e veu o meu crío e tuve que coller o ramo. Fomos á iglesia a empuxar o ramo e quedou para nós. Veu o rapaz, sí señor, sano e salvo. Pois sí, todo organizado por Jesús e familia, o neno do que falaba é este pequeno tan guapo, Joaquín. El non sabe moi ben o que está pasando hoxe na casa, pero xa terá tempo de comprendelo. O caso é que aquí está, e os pais felices de telo a él e o ramo, o outro protagonista do día, o símbolo da festa. Por certo, os que teñen o ramo chamáselles funcionistas, en algúns sitios ramistas, depende da zona. Hoxe son os raña, que como vai sendo hora de sair, reciben os convidados que seguen chegando. E aquí prodúcese un momento precioso, todo un diálogo de pólvora. Por un lado, os da casa botan bombas para anunciar a festa, e por outro, os invitados que as botan para avisar da súa chegada. Todos elegantísimos, eso sí, como se fosen de boda, porque acompañar o ramo é toda unha tradición festiva, pero moi respetuosa. O millor que teño para min isto é que é un día moi grande para min, mas para a familia, é de ter o neno que temos. Ese é o máis grande para min. Hoxe é un gran día. Está chovendo, pero vai ser un gran día. Marcelino foi funcionista, foi ramista no ano 89. 89, sí. Por que quería escoller o ramo? Bueno, había desde o ano 56 que marcháramos para Venezuela. Ofrecémoslo daquela no Puerto da Coruña, collendo o barco. Fixeches unha ofreza no Puerto da Coruña? Sí, cando marchamos a Venezuela. E como era a ofreza esa? Ofrecemos de facer a romaría do Carme. Si todo iba ben? Si todo iba ben. Vale. Foi ben, pero tardamos moito tempo en facela. Tu veches esperando cantos anos? Pois do 56 ao 89. O sea que tardaches, pero un día conseguíchelo. Bueno, ese día conseguímoslo porque eu acordo-me ben que ainda choro hoxe. O ramo pagamos 975.000 pesetas. Canto me dixerches? 975.000 pesetas. Ti estás forrado? Bueno, pero a vida foi así, Mi madre! Esos son moitos cartos. Se eu non acollo, levan a outros. E por que pagaches tanto? Porque había xente que ofrecía... Non, había dous migrantes máis que tiraban fuerte. Bueno, un era un labrador que chegou a 500.000. Pero nós pagámosla e gastamos aproximadamente 2.300.000 pesetas. Ainda por riba, o sea, ainda por riba de pagar o que é o ramo. 150.000 foron de pólvora naqueles tempos. E nos gaiteiros? Os gaiteiros de Carballo foron contratados en 100.000 pesetas e ao remate tuvo que darlle 150, porque eran as 11 e ainda estaban tocando na casa ao baile. As 11 da noite? Ti sabes, a xente xuntas. E cantos ibades na procesión? Un montón. Ainda éramos, sí. Claro, con 120 invitados. Xuntáronse ali uns vecinos tamén. Eu invitei toda a familia miña. E da muller, cuidado. Cuidado que Jesús así non me vai protestar. Xa oístes o que gastou Marcelino no seu ano 2,5 millóns de pesetas, 15.000 euros dos de hoxe. Non sabemos canto lles custe este ano os da familia Raña, que por certo xa están saindo da casa. Técnicamente non estamos seguros de que isto sexa unha procesión, pero o caso é que a familia e os invitados van andando desde a casa ata a igrexa na que se celebra a misa co ramo na man, tal e como marca a tradición. Durante todo o camiño, bótanse bombas para ir marcando o percorrido e advertirte que se achegan á igrexa. Os gaiteiros animan a procesión coa música e, de paso, levanlle un pouco de alegría aos veciños que viven polo camiño e que, en algúns casos, teñen dificultade para desplazarse e ver o ramo deste ano.
Bueno, vamos aquí detrás dos ramos, somos biqueiras de órdenes, e, bueno, pois, sabedes, aquí detrás veñen os fogueteiros, e nada, que agora vamos para a iglesia, aí van facer a misa, despois, supoño que subastarán o ramo po ano que ven, a ver se non se prolonga moito na puxa, porque xa logo temos fame para ir a xantar. Este non é o ramo, o único que hai, é unha versión do ramo, porque cada quen faino como quere, non? Gumersindo é sacerdote, e o mellor ti nos podes explicar de onde ven a tradición do ramo. Falando coa xente, descubrín que ten un sentido religioso moi fondo. Por que? Que di a xente maior? Mesmo Como vivían integrador, eles distinto? E eles vivían, eu tiño preguntado en persoas, e dicían, bueno, isto era unha fachenda, ofrecer o ramo, e era algo, parecía que isto é unha expresión de poderío. Non, era unha ofrenda, era algo religioso, un motivo religioso. O ramo adórnase na casa, e aí ten boa parte o papel femenino, non? En todo isto, porque as mulleres teñen un papel importante. A representación externa é a muller. E a muller é que vai co ramo, chega á iglesia. Sempre o leva unha muller. Sempre o leva unha muller. Sempre o home vai, acompaña o home, podrá ir do ganchete, acompaña a muller. Pero quen entra pola iglesia, con toda a solemnidade, con toda a fachenda, ¿no? Entón é a muller que vai co ramo. E logo cada quen adornaba o ramo como dicía antes, como quería. Este, por exemplo, ten flores artificiais, e ten rosquillas, pero hai quen o fai con flores naturais, quen lle pon unha imaxe arriba. Si quedaba o esqueleto, quedaba o armazón, e logo despois persoas do povo, xente que lle gustaba os traballos manuais, ou se non levaban tamén a fora. O de colgarlle larpeiradas, neste caso son rosquillas. Larpeiradas, caramelos... As flores son de plástico, pero o abellón pensa que son de verdade, O abellón pensa que son de verdade. O que chegamos, mira o abellón, Dicíamos que lle colgaban larpeiradas tamén, pois terán o sentido de repartir. A larpeirada logo se repartía. O que tiña ramo invitaba os veciños. Invitaba os veciños. E entón, entre os veciños podía haber xente que se levaban mal, pero sin embargo existía. Entón, tiña unha función de reconciliación, de reconciliar os veciños. Este señor que se incorpora á procesión é Daniel, o pai de Jesús. Tanto el como a muller ou a nora ou o mesmo Jesús están moi emocionados porque para a familia ter o ramo e organizar todo este día supón algo máis que unha simple festa. O ramo é unha tradición que significa agradecemento, na que se comparte a alegría cos veciños e cos amigos. Para o Raña, a súa alegría foi ter o seu fillo Joaquín. Por iso, a chegada á igrexa é un dos momentos máis importantes e máis emotivos. O instante no que o ramo entra na igrexa nas mans da muller da casa e soa a música é onde a devoción ten máis presenza. En breve comezará a misa. Os gaiteiros agardarán ata que o ramo saia de novo en procesión para acompañalo. E os gaiteiros que nos contratan? O ramista, o funcionista. O sea, a familia que colle a función é a que paga. É a que paga. El colle e chama aos gaiteiros e dice, mira, teño ramo para tal día. Bueno, e canto nos cobras? Pois, que hai que facer? Bueno, pois tedes que estar ali ás 11 da mañán, que é cando empezan a chegar os festeiros, e logo, pois, tedes que tocar a misa, e tedes que acompañar o ramo hasta a iglesia. E despois, tamén hai que darse pola tarde. Bueno, se hai que dar pola tarde, pois depende... O sea, co ramista negociades os pases, digámoslo así. Claro, porque é distinto que unha alborada. Unha alborada xa tens que empezar ás 8, ás 9 da mañán ou ás 10, pero este xa vai máis tarde, non? Ti estás na casa do ramista, e xa non é a primeira vez que chegamos ali,
A casa do ramista o mellor ainda está, pois, dándolle de comer ás vacas. E ainda non me arreglei, que facedes aí? Bueno, xa vamos tocando algo. De Tordoia eu lle mando a toda a humanidade moitos bicos e apertas para o programa la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. Non é que cambiáramos de programa, é que mentres agardamos a que saia a procesión facemos un alto no camiño. Deixamos a festa do ramo un momento para que vexades que Ordes é unha comarca cunha gran riqueza musical e os biqueiras saben moito disto. O pai é o gran biqueira de Ordes, un deses gaiteiros puros que tocan con xenio. E Manolo, o fillo, herdou unha capacidade de interpretación distinta e un repertorio orixinal desta zona. Vive a música e inquedo e gusta de organizar eventos como as noites de Tasca, nas que xunta gaiteiros de toda Galicia. Calquera motivo era bo para tocar os gaiteiros, non? Sobre todo nas tascas. Pois, bueno, aí era o proceso do liño e cando se acababa todo o proceso, que era moi largo, pois os veciños das aldeas de cerca, pois dicíamos, oi, mire, xa en tal aldea hai tasca e tal, hai unha tasca. Entón iban a tocar ali, pois, bueno, pois, polas tascas, iban tocar tamén cando se facían os rixós, pola matanza. Bueno, pois, calquera motivo, meu pai dicíame que os domingos á noite, pois, cando se acababan as labores, collía, salía para ali para o corral, e poñíanse a tocar e viñan as mozas e bailaban. Bueno, na comarca de Órdenes, eu creo que entre Coruña e Santiago, en moitas parroquias de aquí se fai o do ramo. Sí, sí, a veces nos comentamos con outros gaiteiros, dicimos, para domingo que ven vamos tocar a unha festa de ramo, ou de funcionista, tamén lle chamamos así. Eso que é? Moitos non saben o que é, o sea, que non se estila en todos os lados. E hai un repertorio específico para acompañar o ramo? No, para acompañar o ramo non. Para acompañar o ramo, pezas normales, donde si despois hai no é cando faz a precisión arredor da iglesia, unha vez que... Pero iso xa é durante a misa. Xa é durante a misa, efectivamente. Tocas alzar, a máis tocas para despois facer a precisión, sí. E onde tocades? No momento de alzar fora, dentro? Porque hai lugares nos que se toca dentro, nos que o gaiteiro está dentro e outros nos que tocan desde fora. Normalmente na porta, sí. Porque a veces tamén, se non entramos para dentro, pois a mellor temos que papar a misa toda, e a veces nós só queremos papar un cacho. Pero non digas eso. É porque, é verdad. Na festa do ramo, os gaiteiros xa tocan fora outra vez, aínda que dentro da igrexa cantou un coro que tamén contratou a familia funcionista. Cara ao final da misa, sae a procesión, coa virxe levada pola familia funcionista e, por suposto, polo ramo. A procesión vai dende a igrexa ata o cruceiro, que neste caso non está moi lonxe, así que daremos unha volta polo adro. Os gaiteiros van tocando a marcha procesional e a devoción volve a facerse presente, neste caso pola Virxe do Carme. É un dos aspectos máis solemnes do papel dos gaiteiros nas festas populares.
misa do Carme sempre a 1:30 é a misa do Carme. Chegamos á iglesia, depositouse o ramo, pero xa te dije, eu tiña máis tristeza que alegría. Por qué? Porque me entrou aquela sorpresa, non sabes? Pero iso non era tristeza, era emoción, non? Sí, pero ainda a tiño hoxe. Cando falo da Virgen do Carme, ainda teño ganas de chorar hoxe. Tens moita devoción. Bueno, devoción témola, porque debemos a vida, nós camiñamos moito polo mundo, nin levamos accidente, nin levaron nada. Chegamos á casa, igual como cando marchamos de pobreza, e de pobreza viñemos. Bueno, xa non tanta. Pero é así mesmo. Pobres ou ricos, e despois da procesión da Virxe xa con todos dentro da igrexa cando se agarda pola subasta do ramo. A xente poxa ofrecen cartos para levar a función, pero só un será o que consiga o ramo pro ano seguinte. Cando remata a subasta a familia deste ano, os Raña danlle o ramo ao novo funcionista. A subasta partía de 100 euros, entonces, pois, a partir de aí, pois, subasta quen quere. Entonces, collino eu por 20 euros máis. Puxenlle 20 euros máis e punto. O ano pasado intentamos coller, pero vamos, non puido ser. Entonces, este ano, pois, o collemos. Se non tes cartos non podes ter o ramo. A min eso pareceme, bueno, pois unha contradición un pouco co espírito religioso do ramo, non? Esa é a dúbida que tiña eu, entón preguntei e dice, pero isto é moi, van a facerse ver, por fachenda, por poderío. Dice, non é por iso. É dicir, incluso nunha das miñas parroquias, ao principio era así, os máis ricos, e poñían tan alta o costo da festa, é dicir, porque os ricos mataban un becerro. E entón dice, pero logo o cura dice, non pode ser, todos teñen dereito, e entón viña o pobre en vez de un becerro mataba un cochiño, pero eran todos, tiñan o mesmo dereito. Xa sempre se conseguiu mediante poxa, como se fai agora? Poxo non, normalmente é apuntar solicitude. Iban ao cura para que os apuntara, había unha demanda, unha solicitude. E ibase por orden? Nas miñas parroquias, unha das miñas parroquias, en 2 parroquias está viva ainda esa tradición. Ti como ves nas túas parroquias, como vai? Nas miñas parroquias, permíteme sacar a xenda. Vas sacar a xenda? A xenda, porque me pregunta, quen lle toca, quen leva o ramo? Hai unhas expresiones máis lugar, quen leva o ramo? Quen leva o ramo? Quen lle toca este ano o ramo? 8 de decembro teño o ramo deste ano, Carmen outro, Celso outro, Dorinda. Entón teño apuntado, tócache tal ano. Entón, quer decir, o que che contaba, hasta 2013. Xa entón, está. sí, hai unha, está viva. E non é enchufe? Non está apuntado. Nada, non hai maneira de colarse. Mira, o papel do gaiteiro é acompañar o ramo entrante, o que entra, ese que colleu o ramo nesa subasta, acompañalo pois uns 100 metros ou así hasta o coche, é dicirlle... É dicir, que acompañades o que ten a función do ano seguinte. Exactamente, entón xa vas con ela, xa dices, mira, douche unha tarjetiña, e po ano que ven aquí estamos os gaiteiros, se queres contar con ele, claro, xa temos que facer a feira po ano que ven. E aí esmeradesvos un pouco para... Hombre, efectivamente. Agora que xa sabemos quen é o funcionista do ano que ven, facemos outro alto no camiño antes de volver á casa do Raña para ver a que se monta ali. Porque queríamos traervos á Feira de Ordes, na que sempre hai un ambientazo. Hoxe veu tocar Manuel Viqueira porque quere reivindicar o papel dos gaiteiros non só nas festas ou nas alboradas, senón tamén nas feiras, como era antes. Viqueira di que os gaiteiros teñen que ter máis presenza en todo tipo de celebracións, xuntanzas, festas e acontecementos da máis variada natureza. Defende esta idea primeiro pola música, pola tradición e despois polo bolsillo, por que non? Nunca debería faltar a nosa música nas festas tradicionales, non? Porque nas festas ou nas feiras incluso, por que non vimos tocar ás feiras? Porque nas feiras, pois antes sí se tocaba, agora non se toca nas feiras. Os gaiteiros tiñamos que estar sempre presentes nas festas. E nas feiras tamén, claro.
cobrades por ir a unha festa desta de ramo? Bueno, si é solo pola mañá, normalmente, nos 400 euros. Bueno, desde aquí tamén, non sei, quería dicir que menos non se pode cobrar, non? Porque hai xente por aí que Aproveita van... para chorar, Manolo, aproveita. No, aproveito para dicirlle a toda esa xente que vai tocar polo caldo que non se pode tocar polo caldo, non se pode ir al tirao porque xa non son... Bueno, eu creo que nos tempos que estamos, o gaiteiro que ten que ter o seu sitio dentro das nosas festas e hai que pagalo. Eu penso que é a parte máis de menos diñeiro que hai nunha festa, porque se miramos as bombas que botan e todo o demais, pois creo que é unha partida moi pequena, entón que levan os gaiteiros é que non anden regateando 20 euros, non? O gaiteiro sempre apunta, senón daquela nada. Daquela non é festa. Se non hai comida e gaiteiros, daquela non é festa. Volvemos á festa do ramo. Pensábamos que xa tiñamos que ir directos á casa dos funcionistas, pero xa vedes que aínda non. Mirade o baile que montaron os gaiteiros na saída da misa. Agora o ramo xa está no poder do novo funcionista, que durante o ano que ven terá que cumplir coas obrigas derivadas do ramo, como, por exemplo, organizar 9 misas ou limpar a igrexa, porque xa dixemos que estas obrigas poden variar un chisco en cada parroquia. Só hai unha cousa que non varía, a festa con fogueteiros e con gaiteiros. E xa vedes que funciona. Unhas bailas á saída da misa a pé de cruceiro e despois os invitados e nós marcharemos para a casa do Raña, onde xa estará listo o xantar. Eu tuve un ramo tamén, e tamén invitei a familia toda. Bueno, eu ofrecíme porque tuve un enfermo, e iso é a misa, non me... Entón, por iso fixen afición. Fomos á misa, e depois da misa houve as bailas da volta de misa, como se bailaba antes, ali a xente bailando suelto, agarrado, como cada un como sabía. Bailaba todo o mundo. E despois íbamos para casa a comer, e despois na casa baile, e despois íbamos para a festa outra vez, para o campo da festa. Se chego a vivir máis anos, igual fago outra ainda, que agora xa van medias paradas, pero antes eran festas como é o debido. Bailar e bailar a ancheri. Cando un ten a romería, o ramo tamén presume un pouco, non? Non, eu presumir nada, Por presumir, non? Non, eu non. Eu era o mesmo de sempre, era máis novo. Ah, iso sí. Pero tamén justa facer a festa millor que o do ano anterior, ou non? Non, a festa, xa te digo, foi de Sonada. comida, houve fuegos, como ela na parroquia de Santaia, de Burgullo, non se volve a fazer máis. E houve baile hasta que hora? Na casa. Na casa eran as 11 da noite que ainda había baile en baixo. Eran novos todos. Non sei se eran dúas. Queixas os gaiteiros de que se lles paga pouco, por eso, Non, pois eu da onde paguei, me cago. Tamén tu, cuidado, tocaron moitísimo moito na casa, E bailaches? Bailare? Coño, eu fui bailar ca muller. Pero bailaches o suelto moito? Bueno, solto moito non teño platicado, A ti gustache máis o agarrao, me parece, Bueno, o agarrao tamén me vai, Pero tamén me vai a troule, Tamén che vai.
Chegamos á casa de Jesús e familia. Aquí a festa xa non agarda máis. Con tacóns son sen eles, todos a bailar. Un dos máis animados é Joaquín. Baila como se soubese que todo isto é para celebrar que el chegou a este mundo. Cada un baila ou salta como pode. Non hai normas nin descanso. A música non falta. Soa antes e despois do xantar, para facer fame ou para alixeirar a comida. De feito, xa sabedes que os gaiteiros están contratados pola familia para todo o día. Así que a partir de aquí cada quen irá tirando ata que o corpo aguante. Isto verdadeiramente leva así agora porque hai máis cartos que antes, hai máis posibles. Bueno, para min é o máis importante, cando é tocando en familia como toca hoxe, para min é importante por o neno velo ben, é todo o que sea romaría, é todo o que sea de pólvora, é todo o que sea do que sea. Como debe ser, e hai que montar unha festa como é debido que a xente marche contenta, encher ben a barriga, alargar o cinto, e iso comer a placer. Matas unha cabra ou dúas, o que faga falta. Hai que bailar, e hai que sacudir para despois volver a cenar outra vez, desde que se veña do baile, que para a orquesta, e máis ese ainda se ven para a casa, e volves a cenar outra vez, e ainda os gaiteiros están ali tocando. Comida, foguetes, gaiteiros, cociñeiras, bueno, o propio ramo, a orquesta. Cociñeiras, non sei se me cobraron, non me recordo agora. Creo que foron 300.000 ou... Pero despois creo que lle dei 600, despois ainda me pediron a pólvora tamén para botar a lanxa en Cerceda, pero pólvora de onde había máis pólvora aí, me cago. Tiraches a casa pola ventana, Había pólvora, me cago. E fogos de bisbe, noite, do Carme, pero se che diga, Romaría, me saliu unha cara, eu non choro os cartos. Poder a facela outra vez, pero agora que a combina da parroquia todo non podo fazer. A ti dese día, cal é a parte que máis che gusta? A parte que máis me gusta? Sí. Pois a parte que máis me gustou a min, e me gusta, teño metido na cabeza, foi celebrala sin cousa mala ninguna e a comida puro gallegada na casa. Na casa dos funcionistas a festa continúa. Os gaiteiros teñen que afrontar agora o momento máis duro, tocar e tocar durante horas ata que os convidados queiran seguir bailando. Así foi sempre e así se foron tecendo as tradicións. Hai anos quizáis as casas non tiveran patios tan bonitos, nin carpas, nin a xente levaba roupa e zapatos tan finos, e quizáis fora perdendo forza o significado relixioso do ramo, pode ser, pero o espírito da festa era o mesmo. As melodías que se bailaban e a alegría coa que tocaban os gaiteiros seguramente tamén. E o orgullo de ser por unha vez o funcionista da festa do ramo segue tendo un valor incalculable. Ti crees que a Virxiño portará que lle coñamos unha rosquilliña para acabar? Home, Como ves? a Virxe humana, non? Unha rosquilla aquí a medias. Vita Barín. Dices para nós ou para... Para nós, Gomersindo. Moitas gracias. A túa saúde. Un placer. A túa saúde. Está boa, Xa está, non? Xa está.